Tiña simplemente, antes de facer o discurso do rei, bien, investigando en internet e tal, tes vídeos completamente asombrosos e fascinantes. Muchas gracias. Entonces, para un rockero como a min, e para a xente que nos gusta así, a xente auténtica, claro, pois bueno, de algún xeito nos enamorastes, nos gustou a tua esencia, e eu queria facer unha pregunta, mira. Hai un momento que eu creo que foi nun pleno ou algo así, donde ti pois ves que a xente se che vai, non? Hai un grupo que se vai e outro grupo que se vai. E pois hai un momento onde dis, creo que era os PSOE, onde dis, oye, ides vos, marchade vos tamén, se queredes, e así teríamos un mollón de visitas, un mollón de historias. O sea, a pregunta é, o sea, eso realmente o dixestes de corazón ou é unha especie desta estrategia porque realmente ti sabes que eso ten esa demanda? Pues lo segundo, sí, yo lo dije porque realmente si ellos se van a ir, pues los plenos muchas veces son simbólicos, sí lo sirven para comunicar. Entonces muchas veces si lo que haces va a llegar a más gente y comunicar, cada uno juega su partido. Entonces lo que se trata es realmente de comunicar. Si los plenos no los ve nadie, no sirve de nada, ¿no? Bueno, es que normalmente cuando se habla con micrófono en una conferencia se quita la mascarilla. Sí, por favor, pero quita, no, fala. Y si no se oye mal. Por supuesto. Y en las conferencias, de hecho, se quita la mascarilla. Bueno. Y entonces, nada, que efectivamente, bueno, falo che galego, non? Por falar, eu entendo che calquer idioma, vale. Pero se falas galego... Bueno, pues nada, nós fixemos eso, o tema dos vídeos, o tema dos vídeos do pleno se comunicar. Os plenos realmente, excepto que son as partes que son vinculantes, a maioría das mocións non son vinculantes, pois é algo para comunicar. Entonces, realmente, o que importa é comunicar. Entonces, se dese xeito, facendo algo que chama atención no vídeo, comunícase mellor, pois faixe. O sea que realmente os plenos é moito teatro. É teatro en si xa oficialmente, porque a maioría dos puntos non son vinculantes. Entón, se é teatro, non sei porque a xente a mí a veces me acusa de facer teatro. Pero ti xa és consciente que é un puro teatro. Claro, non, pero non digo eu, é que oficialmente son puro teatro porque a moción non son vinculantes. Fais un debate para que a xente o vexa donde pode. Que ocorre? Que os plenos de Ourense vense moito máis que ningún outro pleno de Galicia. Se tu ves en YouTube, por exemplo, as visitas, as visitas dos plenos de Coruña, Santiago, Pontevedra, Lugo e Vigo, pois ves que teñen 10 veces menos que as visitas de Ourense. Claro. Hostia, tiña el bigote. Bigote importante. Mira, unha cousa, unha pregunta máis que me acordación disto. Entonces, vale, temos o objetivo claro, non? Que tives esa repercusión, que así a tivestes, e é un dos motivos por que nós estamos aquí. E ora, a segunda pregunta é, realmente, iso a ti afectache que a relación, porque no fondo son compañeros de traballo, que dices, o sea, vale, son oposición, non que sean compañeros de traballo, pero bueno, formades un goberno, entonces, eso, eles son conscientes que ti o fas por ese tema, ou eles despois tamén tes de algún xeito pois unha represalia entre aspas, no. Decir, unha represalia, que decir, ou depois seguides tomando café xuntos e non pasa nada. Bueno, hai veces hai plenos duros onde claramente lle parece malo que lle dices, eles viceversa, non? Moita xente pois ten aí feridas fondas e non che perdoa. Pero bueno, en realidad amigos non solen ser os outros partidos, non? O sea, realmente nós o partido político nos Democracia Sana é un partido que pensamos que era de amigos, ao final, fíjate que ironía da vida, nós pensando que era un partido de amigos era onde máis enemigos tiñamos, Democracia Sana, porque somos que me traicionaron, non? Saliulle mal de momento a xogar. Pero que realmente eso, normalmente os amigos suelen estar no teu partido, pero xa che digo que é a ironía da vida, onde máis enemigos tiña era no meu partido. Pero, un momento que vou a facer agora, e acabo, porque que está a apuntar. Quer dizer, ti fixates un partido que é Democracia Orensana, tal, e onde dixetes que tiñas máis amigos, que te traicionaron, pero ti crees que foi unha cuestión exclusivamente económica ou unha cuestión de por que che traicionaron? Ti que cal é a lectura que faz? Bueno, que realmente foi unha conxunción de moitos factores que se xuntaron, non? Había unha persona que tiña ambición, que vía que podía ser alcalde, que non aceptaba as órdenes que lle daban, nunca aceptou as órdenes que lle daba, que era da Caribe, e tiña ambición por ser alcalde, e depois os demás todos tiñan un motivo, que realmente tiñan un culto durante anos, un tiña a aspiración de que el tiña que ser o número 1 no partido fai anos, era Manolo do Forno, dicía que o número 1 tiña que ser eu, incluso me chegou a dicir que os votos todo o pasado que eran dil, o sea, fíjate hasta que punto chegaba o delirio, non? E pois outra xente que realmente hai unha cosa tamén que dicen que o favor que máis se ven, ou non, que máis ven as cousas é o favor, non? Dice que la venganza del favor que é la máis dura, sí, que la venganza del favor é a máis dura. Xente que se faz un favor que estaba acabado, que lle das todo, e que en vez de dar acerto te dicen cuanto pueda me vengo. Por qué? Porque lle estás dicindo non eras nada, yo te salvé. E eso tamén un pouco caso. Pois ahora que te que vamos a facer o mes. Bueno, realmente tú eres así na vida normal ou faz un papel nos vídeos que faz, bueno, que decía máis ou menos, tú realmente así expresaste como tú mismo ou porque normalmente cando estamos na política dices si estoy actuando, claro, cando estamos na política normalmente queremos facer un papel de políticos, é unha persona como é, realmente como é.
Eu, se fora político, me gustaría ser como son eu realmente. E a xente quere actuar. Entonces, tú realmente eres como eres ou faz un papel? Pues no, lo que se ve es lo que hay. Como dicen los yankees, what you see is what you get. O sea, es Como ten que ser, a persona ten que transmitir como ten que transmitir, porque estou dando un pleno, non teño que ser diferente. O que... Claro, yo no, en los plenos digamos que no actúo que parece una actuación. Claro. Dices o que realmente sintes. Bueno, se ten máis repercusión, ten máis repercusión, pero... Dices casi todo lo que sientes, no todo, sino todo. O que sintes, pero a veces os outros políticos queren entrar en detalles. Pero bueno. Entonces eso ahora surge outra pregunta e acabamos a con esta e facemos o discurso. E entonces, realmente no momento en que chamaste psicópata e tal, que foi un dos momentos máis climáticos, ese momento que foi unha cuestión de pasional, a veces sabes como en público te sale algo, te vas arriba, ou estaba meditado. No, xo dixen é que realmente nese momento que o creía, No momento tú sintes o que me dices. O que hai? Realmente, sabes, quero dicir unha cosa, vanme criticar por non poñer mascarilla aquí, pero vou dicir unha cosa. No, estamos con mascarilla todos. Pero digo unha cousa, a veces cando se fai as conferencias que fun a ver na Toxa, estaba ali o presidente Núñez Feijóo e outros presidentes, nesas conferencias, a hora de falar, quitaron a mascarilla porque tiñan un micrófono. Entonces, ollo, feito que non teña micrófono, non podo la quitar. Igual, con máis razón porque non hai micrófono, non? É dicir, non podo falar, teño que falar alto, por iso non hai micrófono. E segundo, que a veces che dicen, oye, vou falar 5 minutos e quito a mascarilla, che xente dice, non fagas eso, pero despois podes ir a un restaurante e aquí podes quitar 3 horas non te meto sentido, como non vas poder quitar un minuto? No, temos distancia e temos... Bueno, pues nada máis. Moi ben, pois mire, ahora xa está, bien, acabamos a entrevista. Galegas, galegos e xente del mundo, me llena de orgullo y satisfacción estar esta noche buena con todos vosotros. Soy Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Orense, y realmente hoy quiero mandar un mensaje sobre esta Nochebuena, sobre este año que acaba, sobre el año que se avecina, y realmente, aunque soy el alcalde de Orense y podré ser un mensaje específico de qué es la ciudad de Orense, está la globalización, en este sentido inevitable del COVID, que no nos queda más remedio por realmente que hablar del COVID, porque afecta tanto en Orense, como en Madrid, como en Londres, e sabíos en China. Si lo que dicen ellos é cierto, pois non afecta moito, pero é difícil tamén crelo, pero bueno. Bueno, pois basicamente nós o que pensamos do tema este do falo en galego, non? Por favor. Sigo, tal. Estánme dando explicacións en tempo real, porque isto é así. Este Audia TV e outras televisións en pleno directo, como sempre. Bueno, entonces basicamente nos o que sempre dicimos onde fun os rapaces a falar ao colexio, e dicía importante que ser científico máis que nunca, non sempre apostamos pola ciencia, porque realmente o que nos fai avanzar os seres humanos, neste sentido está se vendo como tema da ciencia o máis importante que nos pode salvar no próximo ano que ven, co 2021, pois seguramente non, ten que pasar obviamente por os científicos. Por eso realmente o primordial que chama a atención que en España unha vez que pasou o tema do COVID non se incrementou o que é a inversión en ciencia, en I+D. É algo realmente curioso que a pesar de ter a maior crisis por a pandemia que tivemos, que non se fixera un gran salto nese sentido. Eso para nós creo que é fundamental. Isto afecta tamén a economía dun xeito que nunca habíamos visto, e además o que fixo foi tamén acelerar o que é que a xente volca os hábitos por internet. Realmente a desaparición de moitos gremios, de moitos traballos que se tiñan que levaban siglos funcionando, como é o tema do ser intermediario, pois está desaparecendo. O COVID acelerou que as ventas, por desgracia, se volquen a internet, e daqui fa un chamamiento para que obviamente miremos máis por a xente, obviamente, do noso barrio e das nosas cidades, que seguramente, como eu fui un comerciante moitas veces, e moita xente decíame, a precios iguales comproche a ti, Gonzalo, non? Pois eu obviamente lle pido a xente, oye, a precios prácticamente iguales intentemos comprar sempre, obviamente, na casa, non? E depois o último que decimos, pois nada, o próspero ano 2021 que lle desexo a todos vostedes, pois obviamente é difícil que sexa peor que o 2020, así que dicirlle feliz 2021 é algo casi xa seguro, porque vai ser mellor que o 2020, non? O sea, que usamos casi dicir felicidade porque é casi seguro, pero home, ten que ser mellor e nada, e iso, pois realmente estas serán as últimas navidades COVID, as últimas noite boa COVID. É tamén un ano de dolor, porque foise moita xente, obviamente, e ademais é unha noite boa distinta porque estamos máis separados que nunca, porque son as noite boas máis reducidas, pero como sempre se hacer unha porta e se abre outra, a todos aqueles que hoxe estemos cenando con menos xente que de costumbre, tamén nos axuda a descubrir algo novo, non? E a descubrir, pois, outras forzas, outras historias. Feliz noite boa e feliz ano.